Este castelo de Santiago foi destruído aos dos cimentos e durante séculos case desapareceu por completo. O castelo de Rochaforte, tamén chamado Castelo dos Churruchaos, foi un dos castelos medievais máis emblemáticos de Santiago. O castelo estivo ocupado dende 1240 ata 1467, cando os irmandiños o destruíron na denominada Gran Guerra Irmandiña. Foi construído polo arcebispo Xoán Arias arredor do 1240 e serviu como residencia cervispal e do cabido. Durante séculos foi símbolo do poder señorial do arcebispo de Santiago, pero no ano 1318 pasou algo que o cambiou todo. O Papa Xoán XXII nomeou arcebispo a Berenguel de Landoria. Cando chegou a Compostela, a cidade cuns 11.000 habitantes estaba en guerra contra el. Landoria refuxiouse en Rochaforte e dende ali negociou cos burgueses. Despois de meses de enfrontamentos, o 16 de setembro de 1320, unha embaixada do Concello de Santiago acude a Castelo, pero os soldados pecharon as portas e asasinaron a estes representantes da cidade. Despois, Rochaforte foi militarizado e convertido nunha fortaleza monumental. Hoxe chega ata os nosos días neste estado, sendo un dos edificios con máis cultura da cidade.